Querería tamén, nesta primeira intervención, ter un recordo para alguén que nos deixou hai poucos días. Mari Luz Villaverde, Mariquiña Villaverde, foise o pasado venres despois dunha vida enteira dedicada ao sindicalismo e á recuperación da honra, a memoria e a dignidade das vítimas do franquismo. Era filla da Coruña libre e rebelde e o seu pai, José Villaverde, un dos moitos coruñeses asasinados polos golpistas no 36. A modestia e a convicción de Mariquiña Villaverde, recordaba o historiador Emilio Grandío nada máis saber do seu pasamento, foron motores para moitas persoas e para moitos dos avances que na recuperación da memoria histórica se deron neste país. É unha lección, engado eu, para cobardes, cínicos, imbéciles e escuros. En outubro, a Praza das Atochas cumprirá 5 anos, cando a democracia volveu a ese lugar, dedicado a Millán Astrai até o ano 2015, non o esquezamos, Mariquiña Villaverde estaba ali. Creo que esta corporación lle debe unha homenaxe. E por iso hoxe, ademais de reiterar o noso pésame á familia e á súa xente querida, a que acompañamos o sábado no Cemiterio Civil de Santo Amaro, queremos propoñer tamén que o Concello lle dedique a esta muller imprescindible un recanto da nosa cidade e que a recoñeza como o que sempre foi, filla predilecta da Coruña.